Ribeira segue clamando por un cuarto xulgado. O alcalde Manuel Ruiz considera que algo necesario e urxente. Suma así a súa petición a outros órganos como o Colexio de Abogados da Coruña, que veñen realizando esta reivindicación dende hai tempo, debido ao elevado volume de traballo existente. Non só necesidade, sino que creo que está absolutamente constatado e o Concello desde o primer momento pois tentou demostrar en todas as instancias onde se pode decidir esa necesidade. Polo tanto, seguimos apostando por ese cuarto xulgado. O rexedor considera que a ampliación a nivel estrutural tampouco supería un excesivo gasto, xa que a actual sede xudicial dispón de espazo suficiente para poder levala a cabo. A reorganización de espacios que levaría a cabo nos xulgados actuales, pois garantiza que ali haya espacio físico suficiente para ese cuarto xulgado, é dicir, que ninguén o poña como problema para unha posible decisión, e si é verdad que ao final nós estamos acostumbrados como cada vez que se reparten novos xulgados se van ás ciudades, con xulgados de magistratura, do mercantil, etc., cando esa primeira instancia xudicial tan necesaria pois ten que ser atendida pois cas mellores garantías para os ciudadanos, e calqueira pode ver que o xulgado de Ribeira necesita ampliarse para así sacar adiante ese voluminoso traballo que teñen.